Roubo de película no Louvre a plena luz do día. En 7 minutos os ladróns irromperon na galería de Apolo do museo e levaron varias pezas da colección de xoias de Napoleón e da colección dos reis franceses. Entre elas, un colar, unha diadema e un broche cun valor patrimonial e histórico incalculable. Os especialistas creen que a súa venda non será sinxela. Enseguida, lles damos máis detalles. É un roubo tamén de película, pero con final máis feliz. O músico galego internacionalmente recoñecido, Abraham Cupeiro, levaronlle un instrumento, unha gaita irlandesa. Conseguiu recuperala por pezas grazas aos seus seguidores. Os 2 días de roubar o furgón apareceu a maleta con case todo, pero faltaba unha peza. E esa peza tardou en aparecer como 11-12 días e apareceu nunha tenda de segunda man onde había un profesor do conservatorio e deu aviso. Hamas ataca con granadas e francotiradores e Israel responde bombardeando dende o aire a cidade de Rafah, ao sur da faixa de Gaza. Din que actuarán con firmeza ante os obxectivos terroristas. Ambas partes acúsanse de violar o alto fogo. Máis de 1.300 intérpretes participaron esta fin de semana no certame galego de bandas de música populares desenvolvido en Pontevedra. Foi unha das edicións máis numerosas dos últimos anos. Participaron agrupacións galegas de Castela e León, Portugal e Colombia. Saúdos, que tal? Moi boas noites. Faleceu a muller que fora golpeada por unha vaca durante o desfile de gando do San Froilán. Este é o momento en que a vaca sae desbocada pola rúa tras soltarse do seu coidador. Na súa fuxida levou por diante a muller que paseaba pola rúa. A cidade celebraba o Día do Patrón. A muller tiña 31 anos, residía en Vilagarcía e dende o accidente permanecía ingresada na UCI do UNA. Fin de semana complicada na rede viaria galega, cun motorista falecido en Outeiro de Rei e unha trintena de sinistros, precisamente na xornada en que as choivas volveron facer acto de presenza. E cun detalle que está a preocupar nas xefaturas de tráfico, a alta porcentaxe de falecementos por atropelo, unha cuestión endémica en Galicia que segue a ofrecer cifras preocupantes. O accidente máis grave nas estradas galegas esta fin de semana aconteceu a noite pasada no concello lucense de Outeiro de Rei. Un motociclista dun 60 anos falecía no hospital tras unha colisión cun turismo. No que vai de ano en Galicia xa perderon a vida 75 persoas, pero as xefaturas de tráfico detectaron un dato preocupante. Unha alta porcentaxe trátase de peóns. Na provincia de Ourense, por exemplo, a metade dos falecementos en vías interurbanas este ano corresponden a viandantes. Na miña provincia, de 12 falecidos en sinistros de tráfico, a metade, 6 son atropelos mortais. É moito, non recordo un ano tan malo, en décadas. A problemática dos atropelos a peóns é un mal endémico de Galicia. A dispersión xeográfica, a proximidade dos lugares ás estradas, a falla de infraestruturas adecuadas e a avanzada idade dos peóns inciden na alta siniestralidade rexistrada, que este ano xa deixou 10 camiñantes falecidos. E a isto súmase a chegada do outono e a diminución da visibilidade. Néboa densa, chuvia copiosa, isto fai que as condicións de visibilidade non sexan as correctas e cando hai que usar un elemento reflectante, non só de noite, senón cando non haxa as suficientes condicións de visibilidade que o que di a norma. O uso dun elemento reflectante é imprescindible nestes casos, pero tamén compre a precaución cando diminúe a visibilidade. De feito, este serán a presenza da choiva puido influir en varios dos 34 sinistros registrados polo 112. Un deles na autoestrada AP9 altura do concello coruñés de Cambre. 2 turismos implicados e unha persoa ferida, en que afortunadamente de carácter leve. De todos é ben coñecido o protagonista da nosa seguinte historia, Abraham Cupeiro, un gran músico e investigador que percorre o mundo ofrecendo concertos con instrumentos ancestrais e senlleiros. O 6 de outubro roubáronlle un dos seus instrumentos en Murcia, unha gaita irlandesa. O curioso do caso foi que conseguiu ila recuperando por pezas grazas á axuda dos seus seguidores. Citámonos con Abraham Cupeiro en Sobrado dos Monxes minutos antes do concerto que deu a tarde deste domingo neste impresionante mosteiro. Queríamos coñecer de primeira man como foi o roubo e a posterior recuperación da gaita irlandesa de a que agora volve a acompañarse.
Este instrumento iba nunha maleta que eu sempre deixo nos hoteles para que o recolla unha empresa de mensaxería. Asaltaron ese furgón e durante días foron aparecendo pezas do instrumento que en sí o instrumento xa sobes enteiro non parece un instrumento, e se ves por peza ainda parece menos, e tiven a sorte de que ao final reuniren todo isto. As pezas foron aparecendo progresivamente en diferentes lugares. Os 2 días de roubar o furgón apareceu a maleta con case todo, pero faltaba unha peza. E esa peza tardou en aparecer como 11, 12 días e apareceu nunha tenda de segunda man onde había un profesor do conservatorio e deu o aviso de que podría ser o instrumento de Abraham Cupeiro e así foi. Non é a primeira vez que lle rouban algún dos máis de 40 instrumentos dos que adoita acompañarse nos concertos. Roubaron mai un ano unha frauta que lle tiña moito agarimo, que era unha frauta feita cunha pluma de boitre. No canto de quedar comao de toda esta historia, Cupeiro recolle o mellor. Co que me quedo é co agarimo da xente, como se involucrou, a bondade da xente, o tesón fixo que aparecera outra vez o instrumento. Non vai tomar ningunha medida a maiores para evitar roubos. A súa filosofía de vida é outra. E dende logo non tive nin disgusto ao principio por perder o instrumento, porque eu creo que forma parte da vida. A veces recibes tanto que porque che quiten un pouquiño tampouco pasa nada. Por certo que así soa a gaita recuperada. A vivenda de uso turístico é o tipo de aloxamento máis presente en Galicia. Segundo o Rexistro de Empresas e Actividades Turísticas da Xunta, ofertan máis de 150.000 prazas, todas elas repartidas en máis de 28.000 pisos. Para que poidan operar legalmente, teñen que ter obrigatoriamente, dende o 1 de xullo, un código estatal que aproba a Administración. Pero, até de agora, preto de 15.000 ni sequera realizaron a solicitude. Dos que si a fixeron, máis de 3.000 foron rexeitadas. Imos ver algúns deses concellos, por exemplo, destaca aquí o Concello de Pontevedra, onde case a metade das peticións foron desbotadas. Situación semellante tamén o da Coruña. E pola outra banda temos Sanxenxo, por exemplo, unha das vilas con máis establecementos turísticos, cun 17,1% desas solicitudes rexeitadas, ou, por outra banda, Lugo, tan só 5% de solicitudes que foron rexeitadas, só 8 de 131 solicitudes nese concello non foron aprobadas. Tendo estes datos en conta, 7 de cada 10 pisos turísticos galegos poderían quedar fora do marco legal por non contar co identificador que os permite anunciarse en plataformas. En Galicia hai máis de 28.000 vivendas de uso turístico inscritas no rexistro da Xunta, pero chama a atención que máis da metade aínda non solicitaron o código estatal obrigatorio para operar e poder anunciarse en plataformas digitais. Os rexistradores galegos só temos recibido unhas 13.000 solicitudes. Desas 13.000 solicitudes, máis de 9.000 xa foron calificadas positivamente, teñen o seu código definitivo, algo máis de 1.000 atópanse en situación de provisionais e teñen un código provisional, pero poden provisionalmente seguir exercendo a actividade. E algo máis de 3.000 foron calificadas negativamente. Din que nestes casos as razóns son variadas. Sobre todo, non aportar un título administrativo habilitante, a licencia correspondiente, que non se trate do titular rexistral por non ter legitimación, que existan limitacións ou prohibicións que estean debidamente inscritas no rexistro da propiedade para as actividades comezadas con posterioridade ao 3 de abril de 2025 que non contar con habilitación expresa por parte da comunidade de propietarios ou, por exemplo, que a vivenda se atope nunha situación de vivenda de protección oficial. Cando isto sucede, o propietario ten 7 días para tratar de corrixir os erros, obter permisos e volver presentar a solicitude. Con este novo marco legal o que se busca é ordenar o mercado e garantir a calidade da oferta turística. Esta mañá, a pesar do tempo, un acto floral o pé da muralla de Lugo púxolle con o Día Internacional da Loita contra o Cancro de Mama. Esta data serve para lembrar que é o tumor máis diagnosticado en España e que os avances no recoñecemento precoz poden salvar vidas. O de mama representa o 29% de todos os cancros diagnosticados en mulleres. Detectalo a tempo é vital para a supervivencia. Se ha avanzado mucho y bueno, cada vez se está avanzando más. Ahora existe una mamografía con contraste que ha revolucionado bastante el diagnóstico precoz del cáncer de mama y eso lógicamente contribuye a que aumente la supervivencia y que los tratamientos sean más efectivos.
Ao longo deste ano calcúlase que haberá máis de 37.000 casos novos de cancro de mama. Ya me lo dijeron a mí cuando me lo detectaron, que había un porcentaje muy alto de mujeres que van a sufrir el cáncer de mama. O risco de padecer a enfermidade é do 12%, unha de cada 8 mulleres. Mulleres sí que un porcentaxe de cribado de cancro de mama é moi alto, outros cribados como o cribado de cancro de colon non hai un porcentaxe tan alto. Como decía antes, é importantísimo atallar pronto a enfermidade se se produce. O diagnóstico precoz e os avances terapéuticos fan que a mortalidade por cancro descenda significativamente. Si te lo detectan, por lo menos que te lo detecten a tiempo, por eso es tan importante la prevención precoz del cáncer de mama y hay muchos avances, la verdad que sí, que hay muchos avances para poder salir y salir bien. En Lugo, a conmemoración do Día Internacional do Cancro de Mama faise con flores. Para reivindicar pois todos os problemas que teñen as mulleres e os homes tamén, que hai algún que ten cáncer de mama. Unha enfermidade que grazas ás probas diagnósticas actuais permite detectar lesións ata 2 anos antes de que sexan palpables, de aí a importancia de participar nas campañas preventivas. Israel atacou varias zonas de Gaza por orde de Netanyahu, tras acusar a Hamas de incumprir o alto fogo. Uns 20 gazatís faleceron durante os ataques. Israel tamén ordenou suspender a entrada da axuda humanitaria, que inclúe bens básicos, como comida, medicinas ou combustible. A delicada tregua que permitiu o intercambio de reféns e prisioneiros pende dun fío tras a reanudación dos enfrontamentos. Israel acusa a Hamas de violar o alto fogo con ataques directos contra os seus soldados en Rafah. A resposta do primeiro ministro Netanyahu foi contundente: ordenar ao exército a actuar enérxicamente contra obxectivos en Gaza, deixando polo menos unha vintena de mortos. Así o conta o xornalista Ayeb Mohamed. Explica que estaban sentados cuns compañeiros cando caeu unha bomba que matou un técnico e máis un neno. A situación humanitaria agrávase. Israel suspendeu a entrada da axuda, complicando a vida a millóns de gazatíes. Pola súa banda, Hamas insiste en que está totalmente comprometido co cese de hostilidades, isto a pesar da advertencia dos Estados Unidos, que asegura ter informacións de que o grupo islamita planea atentar contra civís palestinos da franxa que se opoñen á súa organización. E mentres, en Israel, miles de persoas celebraban a chegada a casa do refén israelí liberado Elkana Bohobot, que levaba 2 anos e 12 días en mans de Hamas. Roubo de película. Os especialistas creen que os ladróns que levaron varias xoias do Louvre de París non o van ter fácil para vendelas. O museo máis visitado do mundo, que xa experimentou varias subtraccións no pasado, sufriu este domingo un roubo aparentemente planificado, que se executou nuns poucos minutos. O roubo produciuse ao pouco de abrir o museo ao público. Os ladróns, encapuchados, entraron por un lateral do edificio que mira ao río Sena e que está en obras. Precisamente valéronse dun montacargas da obra para ascender ao primeiro andar e accederon ao seu interior rompendo unha xanela. A ministra de Cultura subliña que cometeron o roubo moi rápido, en cousa de 4 minutos, e que eran profesionais. O obxectivo foi a Galería de Apolo, de onde supostamente levaron 9 pezas da colección de xoias de Napoleón e da colección dos reis franceses. Unha delas, unha coroa, perderona na fuxida que fixeron en moto. Os visitantes que acudiran ao museo foron evacuados de seguida. Unha parella conta que un garda lles dixo que os desaloxaban por problemas técnicos. O Louvre quedou pechado para preservar as probas para a investigación. Un especialista en arte e presidente dunha casa de poxas cree que o mellor para os ladróns sería devolver as pezas, asegura que son invendibles. Totalmente invendable. Pero tamén preocupa que as fundan para vender o ouro e as pedras preciosas por separado. O poxador opina que mesmo neste caso o teñen moi difícil porque as policías de todo o mundo estarán pisándolles os talóns. O roubado ten un valor patrimonial e histórico incalculable e tamén é prácticamente imposible avalialo economicamente. Só a coroa que lles caeu aos ladróns na fuxida valería varias decenas de millóns de euros, segundo o mesmo especialista, que subliña que, na súa opinión, non é o obxecto máis importante dos subtraídos.
Seguimos en París. O expresidente francés Nicolas Sarkozy ingresará o vindeiro martes no cárcere. O exmandatario foi condenado a 5 anos de prisión por formar parte dunha asociación ilícita e por obter financiamento do réxime libio de Muammar Gaddafi para a campaña presidencial que o levou ao elixio en 2007. Sarkozy, de 70 anos, estará nunha área illada do resto dos internos no cárcere parisiense de Santé. O expresidente recorreu contra a sentenza condenatoria, pero iso non suspende a súa execución. Cando xa estea no cárcere, os seus abogados poderán solicitar a súa posta en liberdade. Esa demanda terá que resolverse antes do Nadal. Sarkozy será o primeiro ex-xefe do Estado francés da Quinta República en entrar nun centro penitenciario. Despois de moitos días en precipitacións, por fin volve caer con forza. Unha moi boa nova pros encoros. Os datos máis altos rexistráronse no litoral atlántico, con acumulados que superaron os 80 litros. Despois de semanas de tempo seco, este domingo choveu con ganas, sobre todo nas provincias de Pontevedra e da Coruña. A estación de Meteo Galicia en Poio rexistrou un acumulado de 85 litros por metro cadrado e a de Rianxo 77. Esto es maravilloso, a mí me encanta. Vamos muy a gusto. Bien, la verdad, lo único que claro, vamos con los pelos, todo empapado, pero bueno, bien. A mí me gusta mucho la lluvia, me encantan las vistas, me encanta el mar, así que yo estoy feliz aquí. Xa se levantou o último aviso de nivel amarelo que se activara no interior da provincia de Pontevedra polo risco de que se acumularan 40 litros por metro cadrado en 12 horas, ata 15 litros nunha hora. No estamos acostumbrados, que en Alicante caen 4 gotas y ya para. Me gusta la lluvia, lo que pasa que no estamos ni acostumbrados, ni habituados, ni donde la zona de Levante y tal está aclimatada a grandes lluvias, por eso cuando hay lluvias torrenciales pues sucede lo que sucede, por desgracia. As previsións anuncian a chegada de outra fronte nas últimas horas do luns, con chuvias intensas e aviso amarelo no litoral noroeste da Coruña por mar de vento a partir das 6 da tarde. As temperaturas continuarán baixando. Pola falta de chuvia, pero sobre todo polas altas temperaturas deste mes de outubro en Galicia, as tendas de roupa viron como se atrasou a venda das pezas da temporada de outono-inverno. Os comerciantes galegos agardan que cambie o tempo e que chegue o frío para poder salvar a campaña. ¿Ya compraste algo de ropa de abrigo este año? Nada, aprovechando lo del año pasado porque solamente hace sol, calor, esto parece verano, hay mejores días ahora que en agosto. Ata agora non, vimos hoxe como hoxe veu o frío e a chuvia, empezamos a comprar hoxe. É o primeiro día que chove desde fai 6 meses, frío de momento non fai. E iso, tempo e temperaturas do outono é o que precisan nas tendas de moda para que se animen as vendas das pezas de temporada. Claro, como el buen tiempo se ha alargado bastante, la gente se animaba más a comprar pues, prendas así ligeras. Sí que é verdad que a xente de aquí, pois, oi, xa o comprarei, porque non ven o frío. O frío non dá chegado e nin con ofertas as chaquetas saían das perchas á rúa ata agora. Ahora sí que es verdad que empezamos a notar que la gente compra abrigos, jerseys, algún gorrito. E hai aquí muchísima oferta. O comercio local, por exemplo, en Allariz, mantívose din grazas ao turismo. Aquí nós, como traballamos moito con turismo e tal, entonces a xente sempre non nos suele comprar en agosto, porque, bueno, ao ser de outra zona, pois sempre o levan para a súa zona. Con todo, agora que as rúas volven a estar molladas, hai ganas de mudar de vestimenta. Sí, a mí todos los años me apetece cuando empiezan las temporadas. Y me apetece, yo creo que hace falta también en Galicia que lleva un pouco. E os comerciantes agardan que chegue o tempo do outono e poidan salvar esta temporada. Cada vez son máis os pais que, podendo, deciden transferirlles aos seus descendentes unha casa, un terreo ou unha cantidade económica para comezar. Os pactos sucesorios, máis coñecidos como herdanzas en vida, siguen aumentando en Galicia como medida de promoción de acceso á vivenda. En Galicia o dereito civil recolle unha figura singular que son os pactos sucesorios. Permiten que calquera galego poida adiantar en vida a sucesión de bens concretos sempre que os herdeiros sexan maiores de idade. Desde 2018 asináronse máis de 150.000 pactos nas notarías do país. Actualmente se aprecia un incremento bastante notable destes contratos sucesorios, destes pactos de mellora, primeiramente porque os pais queren
como planificar a súa sucesión. Non queren ter que esperar a morte para entregarlles estes bens ou esta cantidad de cartos aos fillos, prefiren que se poidan disfrutalos en vida para aplicalos normalmente para a compra ou ben directamente dunha vivenda ou ben para entregarlle cartos para que poidan adquirir esta vivenda. A nivel fiscal, rexe o imposto de sucesións, igual que se fose unha herdanza despois da morte. Estos anticipos de herencia pois non pagan impostos sempre que o que se reciba non supere o millón de euros por cada transmitente. Cando que se pon en herdanza a vivenda habitual dos maiores, é importante que conserven o usufruto, que lles permitirá residir nela ata a morte e incluso arrendala. Desde o momento que se firme o contrato sucesorio, xa se transmite a propiedade. Por tanto, se depois aparece orden desavenencias entre os pais e os fillos, pois o fillo que recibiu a vivenda podería votar os pais da propia vivenda. Entón, cando se queira facer un pacto sucesorio que se refira á vivenda habitual, pois entón é moi conveniente que os pais se reserven o usufructo. O pacto pode anticipar unha parte do testamento e pode facerse en distintos momentos, sobre un fillo ou outro, segundo estime a persoa. En Lugo, o secretario xeral dos socialistas galegos, José Ramón Gómez Besteiro, acompañou a exministra e agora deputada no Parlamento de Galicia, Elena Espinosa, no Día do Veciño. Nunha concorrida comida, Espinosa recolleu a uve que outorga a Federación Lucus Augusti. Alfonso Rueda asegurou que o goberno galego cumpre os seus compromisos e puxo como exemplo a autovía G59 que conecta Santiago co concello veciño da Estrada. O presidente dos populares galegos fixo estas declaracións no Congreso do PP da Estrada, que elixiu a Gonzalo Louzao como presidente local dos populares. O presidente do Partido Popular de Galicia, Alfonso Rueda, asegurou que antes de que remate o ano estará inaugurado un novo treito da G59 que conecta Santiago coa Estrada. Son os 3,5 kilómetros que unirán a Ramallosa e Pontevea. Llego agardo que entre o que se vai inaugurar nun par de meses, en 3, como moito, dependerá de se empeza a chover ou non empeza a chover. E o que empeza agora mesmo a facerse, e xa vai seguir o seu ritmo hasta a súa conclusión, a Estrada teña autovía que hai moito tempo que merecía, unindo a con Santiago e dándolle a vertebración que necesitabades e que pedíades. Rueda fixo estas declaracións nun 10º Congreso Local do PP da Estrada, que elixiu a Gonzalo Louzao, actual alcalde desta localidade, como presidente dos populares, en sustitución do conselleiro de Cultura, José López Campos. No Congreso participaron máis de 1000 persoas. É moito máis ca un prato. A tortilla de Betanzos xa é todo un símbolo desta localidade coruñesa e dende este mediodía a mellor xa ten nome propio, Adega Lastras. O gañador do certame deste ano conquistou o xurado cunha proposta que representa a perfección a esencia da vila e a tortilla, claro, estaba moi boa. Con sovos, patacas e moito agarimo, Pedro logrou o recoñecemento que levaba tempo buscando para a súa tortilla. Non tiene mucha ciencia, pero, bueno, hai que practicar para saber hacerlo. Iso é precisamente o que leva facendo dende hai 6 anos. Esta non é a primeira vez que se presentaba ao certame. Foi a cuarta, cando o xurado recoñeceu a súa proposta destacando técnica e sabor. O das cantidades xa é outra cousa. Aquí trabajo un poco por sensaciones. Vamos a ver, yo pues tengo una medida para las patatas, pero no es una cuenta exacta. O sea, cada tortilla es un mundo y es un poco la sensación que tú tengas de la mezcla en el bol, ¿no? E con esta técnica parece que non lle vai mal, porque tamén conseguiu un primeiro posto no certame galego e chegar á final no campeonato nacional. Lo que tengo en mente es trabajar y trabajar, y cuanto más clientela haya, mejor, la verdad, que es para lo que hacemos estas cosas y al final es lo que vale. E mentres a tortilla de Betanzos reafirma o seu prestixio como referente gastronómico coa vista posta xa na edición do vindeiro ano. E hoxe é o Día Internacional dos Templos Cristiáns que actúan como sede do bispo da diocese. Son moi importantes social e religiosamente na humanidade. Estamos a falar das catedrais. En Galicia contamos con 5 e a carón dunha delas está o noso compañeiro Demetrio Morenza.
e non dunha calquera, diante da sempre impresionante Catedral de Santiago de Compostela. Cada día centos de persoas, milleiros en moitas ocasións, deixanse arrastrar, impresionar aquí nesta Praza do Obradoiro por esta maxestuosa fachada, xa sexa por razóns religiosas, pola propia obra de arte, pola arquitectura, por razóns culturais, sociolóxicas. Ninguén deixa de deixarse impresionar por estas construcións catedrais importantes en todo o mundo, hainas. E hoxe quixemos falar con moitos dos peregrinos que chegaban de diferentes partes do mundo, primeiro para saber cales son as racións que máis lle impresionan, que é o que máis lle impresiona cando se atopan diante dunha catedral como esta, e cal é a súa preferida de todas as que coñecen. Non hai dúbida de que en Galicia a Catedral de Santiago é a de maior reclamo. Como destino dos camiños da cristiandade, co Pórtico da Gloria como mostra máis relevante do románico e baixo a Declaración de Patrimonio da Humanidade, todos os valores se xuntan cando un chega á Praza do Obradoiro. La verdad que entras aquí es impresionante cuando vienes haciendo el camino y es lo primero que llama la atención, ¿sabes? Luego entras dentro y ya la cosa cambia. La espiritualidad, ¿sabes? La cultura que hay dentro también. Un poco todo, un poquito todo, ¿sabes? Pues lo que viene siendo edificio lo veo como obras de arte, desde el punto arquitectónico, desde el punto artístico, desde el punto de todo ese ámbito. El aspecto religioso, el aspecto arquitectural, es both of them. Cuando arrivo, el final del camino è una sensación única, maravillosa. Galicia ten outros 4 templos, menos coñecidos polos turistas, pero que marcan a identidade das súas dioceses e das cidades e vilas onde se asentan. A Catedral de Ourense, a de Lugo, a de Mondoñedo e a de Tui. A xornada de hoxe pon en valor a trascendencia religiosa e cultural de todas elas. En Pontevedra, unha vintena de bandas de música tentan impresionar o xurado na edición número 18 do certame galego deste tipo de agrupacións. Esta é a edición máis numerosa do concurso e destaca o cambio xeracional, porque máis do 75% dos participantes non superan os 30 anos. Paula Cantelar, que está ali en directo, xa temos gañadores. Pois non, David, de momento ainda non, e precisamente nestes momentos está o xurado deliberando os resultados das últimas seccións que tocaron esta tarde aquí no Pazo da Cultura, no marco deste certame galego de bandas de música. Nunha edición, como comentas, David, moi especial por ese cambio, ese relevo xeracional. O 75% dos intérpretes, como dis, teñen menos de 30 anos, pero que 45% son menores de idade. E ollo, o dato máis impactante é que o intérprete máis maior ten 87 anos e o máis pequeno, nin máis nin menos que soamente 6. E tamén, como indicas, é moi especial esta edición porque é a máis numerosa da historia e tamén a máis internacional. Ata este Pazo da Cultura chegaron 20 bandas de música, non só galegas, tamén de outras partes do territorio español, como de Castela e León, pero tamén de Portugal e mesmo de Colombia. Pois temos unha fin de semana chea de música, chea de moita xuventude, a metade dos participantes menores de idade, entón é un gran futuro que nos espera nas bandas galegas e non galegas. Temos o certame máis internacional de historia, con bandas de Portugal, bandas do Estado Nacional e despois tamén unha banda colombiana, entón penso que foi dúas xornadas cheas de moita boa música. Experiência, ou seja, a banda está a participar, é a primeira vez e penso que estamos todos muito entusiasmados, nervosos obviamente porque é uma primeira experiência fora, ou seja, internacional, mas estamos muito contentes. Tocou-nos na primeira categoría con 3 bandas portuguesas, a de Loibos, a de San Cipriano e a de Fermentelos, encantados de compartir escenario con eles e viñamos mostrar un pouco o traballo que levamos facendo estes últimos 6 meses. Eu creo que a sensación da banda en general é que quedamos moi contentos por todo o traballo que fixemos e por todo, quedamos contentísimos. Agora é descansar, por fin. Santiago despide hoxe a maxia e a diversión que tomou a cidade da man do Festival Galicreques, logo de máis dunha semana con 60 funcións de títeres en mans de compañías de 12 países. ¡Que vivan os títeres! Galicreques fai 3 décadas abrindo a cidade ás mellores compañías galegas e internacionais para ofrecer as historias máis fantásticas ante un público que non se conforma. A obra iba sobre unha nena que non quería crecer. E aí no espacio místico había remordimentos, sentimentos, seres imaginarios e fixe unha especie de viaxe espiritual hacia... e logo descubriu que crecer non era tan malo. Sobre unha chica perdiu un perro. Perdiu un can? Que tenía un amigo imaginario.
Foron máis de 60 funcións deseñadas principalmente para o público miúdo, pero tamén con espectáculos para mozos e adultos. E espectáculos onde realmente a través de novas linguaxes se entusiasma a xente maior. Por sorte, se está incorporando moita xente nova e xente adulta ao Teatro de Bonecos. O premio do festival recoñece o talento e a dedicación ao mundo dos títeres, a homenaxeada en carne e gueno a cofundadora do grupo Chochonguilo Taldea. Por una vida de dedicación a los títeres, a la educación, al euskera, a llevar los títeres a las escuelas, a cada pueblecito de... Porque nosotros principalmente trabajamos en el País Vasco y en euskera. Gali cree que ese é un escaparate do que se está a facer nos teatros de títeres de medio mundo e tamén un punto de encontro pros que lle dan vida aos bonecos. En Lugo, a obra Don Juan Tenorio encheu a capela do cemiterio municipal de San Froilán. Desta volta, a chuvia impediu que se celebrase no exterior, nunha necrópole distinguida como das máis bonitas do mundo e que conta con elementos arquitectónicos de gran valor. Curiosa representación de Don Juan Tenorio en Lugo. O Don Juan é unha obra que, é bastante boa para representar aquí nun cementerio, dá moito xogo. Mellor escenario que este para facela non hai, non? Realmente a escenografía son os propios corpos das rapazas e rapaces e tamén o propio entorno, non? Que este cementerio que temos en Lugo, recibiu varios premios precisamente pola maravilla que é, non? Desta volta, a chuvia levou a obra ao interior da capela do cemiterio. Pois vamos a ver unha representación adaptada un pouco a todos os públicos. Mira, agora van a facelo unhas nenos máis pequenos, entón así ten cousas máis divertidas, máis cómicas, e a nosa pois ten outras cousas, está o texto enteiro, esta é máis curta para os nenos pequenos e así. Onte, cando tivemos o Don Juan cos palimoquiños, eu lles decía a moita xente que veu de outros anos que todo é fruto do que foron deixando todos eles a través destes anos, porque a adaptación vaise facendo cada ano hai unha sorpresa, unha broma, realmente a adaptación é feita por todo o mundo que pasou por esta obra nestes tempos océanos. Unha forma de interpretar nun escenario moi singular. Queríamos vir ao cemiterio a escoitar e a un pouco acompañar, non, a xente que está aquí tamén, de alguma maneira.